As ausencias deixaránse sentir máis este ano se cabe na mostra de curtas Vila de Noia tras o repentino falecemento de Pedro Brandarizo pasado mes de febreiro. O actor formaba parte da equipa do festival dende hai anos, polo que nesta edición renderáselle unha homenaxe póstuma coa estrea dun premio que leva o seu nome. A lembranza que teño eu sempre, non, de argallar coa xenda, de teño que estar na mostra todos os días que poida, como sexa posible, ir a Madrid e demais, non? Para ele era unha honra, un placer estar aquí, ele sentía que estaba como na casa, era parte da súa vida estar xa na mostra de curtas. A próxima semana o Concelleiro de Cultura e parte da organización do festival desprazaranse ata Madrid para presentar a mostra na Academia das Artes e das Ciencias. Vamos ir a Madrid, a Academia das Artes e das Ciencias de Madrid, a presentar esta mostra. Curioso porque fomos fai un ano e acompañounos Pedro, non? Bueno, habría anécdotas aí para contar que tiñamos con el, xa só para chegar ao sitio, pois foi unha anécdota, xa case un corto podíamos facer con el, non? A verdad que era unha persona entrañable. E, bueno, pois vamos ir ali, o que fixemos foi invitar un pouco a actores, a actrices, a produtores, a directores, vémolo como unha oportunidade turística tamén de cara ao Concello, lógicamente cultural, como non. E creo que ir a un sitio onde pode ter unha repercusión a nivel nacional pois é importante tanto como para a mostra como para o Concello, non? A mostra celebrarase entre o 11 e o 22 de outubro. No Coliseo Noela proxectaránse as 70 cintas preseleccionadas de entre as máis de 1.400 presentadas a concurso, cifra que dá idea da relevancia deste festival. Pois é que a preselección da mostra de curtas, que é un pouco que imos a presentar tamén en Madrid, aparte de ser moi laboriosa, porque son moitísimas horas, moitísimas curtas que temos que ver. Non sei as horas que lle dediquei, pero non dá acabado. Esa preselección, teño que dicir que eu creo que este ano está especialmente ben seleccionada e creo que hai cortos de moitísima calidade. Creo que a xente debería de vir a ver a mostra de curtas simplemente porque creo que o nivel cinematográfico é moi alto.